sempre falar coa rede, o trato é igualado, do que vive na terra, do que está emigrado, pra saber que vivimos, que ainda non morremos. Hai gente que nos vemos, os matemos que oremos, de facer unha patria de esperanza e amor. Festividade do 1º de maio, o Día do Internacionalismo Proletario nace históricamente para pôr en valor a solidaridade das traballadoras e traballadores de todas as nacións do mundo na loita común pola súa emancipación como clase. O sistema capitalista no que vivimos representa xustamente o contrario.